Bueno, en máis dunha ocasión manifesteixe a miña sorpresa porque se houbera tomado a decisión de iniciar primeiro o do Couto co do 21, por unha razón elemental, porque o do 21, digamos, que estaba para empezar a traballar hoxe mesmo, cando se queira. E o do Couto, a verdade é que en este momento todavía non foi presentado o proxecto no Concello para otorgarlle a preceptiva licencia. Entonces, independentemente que eu considere que os dous son importantes, é unha demanda cidadán en ambos casos igual de necesitada e de merecida, pero o único que espero, que un pouco me preocupa, é que, tendo en conta que o do Couto todavía non se presentou o proxecto, pois é unha maniobra de distracción para retrasar esto, sobre todo que entramos nun período electoral, ¿no? El alcalde de la ciudad insistió esta mañana en que el centro de salud de O21 ya podía estar en obras desde hace meses. Dicir que en este momento o Concello fixo unha inversión importantísima de máis de 500.000 euros para poñelo a absoluta disposición, cos desmontes feitos, cos servicios de abastecemento, de saneamento, de urbanización e todo isto. Por tanto, eu espero que se adquiera por parte do presidente da Xunta, da conselleira, un compromiso inmediato para iniciar tamén as obras na do 21. Pero realmente, neste momento, temos promesas, pero son promesas que se prolongan ao largo dos últimos 3 anos e medio e non temos ninguna realidade. Iso é o que está sucedendo.